Que quentada levo. Claro, se haces iso sempre. A leña dá a calar 3 veces. Cando a cortas, cando a levas e cando a queimas. Pasou algo? Pero ainda estás así. Levas todo o día para facer 2 tractores de leña e agora fíxose de noite e agora paso foco este. Tú sabes o que consume isto. Tú sabes o que consume isto. Agora ainda non sei, pero deixe que viña a factura, que enchufaste a lanjadeira da miña casa. Porro eres, carai. Pepe. Que? Pepe, espero que non teña boda a tua muller esta semana, Hello? Porque vai faltar a Pamela. Bueno. Estate tranquilo que xa chegaron os reforzos. Oh, vesme axuda. Trouxenche bocadillo. Non debía levar mayonesa, Pois vesme podías axudar a cortar, non? Xa estuve cortando toda a mañá. Estuve toda a mañá cortando. Voume sentar que xa estou cansado. Estuve toda a mañá cortando. O xamón, mira o xamón. Fai un favor, mira pa aquí. Toda a mañá cortando o xamón, mira que cousa fina. Cortado fino. Está fino porque cortaches do teu xamón, se fora do meu. Para do teu cortaba como pa vistes. Xa te dixo ahora mismo. Mira unha cousa. Que bonito é traballar, Que bonito é. Que bonito é. A ver a cousa máis bonita que traballar. Non creo. Mira unha cousa. Sudache como un coche ahora. Pero sudache ahora a última hora. Estabas ben e deche de sudar ahora ao final. Que pasou? Ainda por riba que te vin axudar, que puxen a maquinaria, o lombo, o traballo. Que puxeches ti? Eu puxen o principal. A materia prima, o carballo. Home. O principal. Claro. Dixo eu, ese é outra. Non había nada máis duro. Por qué? Ese é un problema que non vos gusta o traballo, nada. O traballo ten que costar pa sufrir, entendes? O que pasa que a túa generación non estás acostumbrados a isto. Pero, Pepe, que carallo a miña generación? Si somos do mesmo ano. Somos do mesmo ano, pero distintas generacións. Xa cho dijo ahora mismo. Distintas generacións. O traballo é salud. Salud. Carallo, pois ti tens que estar como un buxo, cabrón. Salud. Salud, Suso. Salud. Que traballen. Porque traballen os enfermos. Pero bueno, fixéxeme un bon tractor de leña, sí, señora. Este ano vou facer meter aí na estufa leña, vou andar pola casa con camiseta de tiras. Como fixeches ata ahora. Como fixe sempre, pero ahora sin que se me poñan duros os pezos. Sabes? Bien. Eu non podo... Eu non podo andar pola casa co pezón duro. Porque eu rózame na parede. Temos hotelé. Dios! Paso as canuchas. Dime eso, dime. Dime eso. Vai, o carallo que eu estou ao lado e me puxestes botar unha man. Non estás tan cansado. Mira, non estás tan cansado porque, mira, pai, puxenche ali a auga como as vacas, puxenche ali a auga para beber, e nin lle tocache a auga, que che puxen a auga ali no bidé. Pois xa me olvidé porque tens uns collóns que non chegaban dentro. Ni a tocache a auga para nada. Bueno, que?
Recolleremos, ó, ven. Como recoller? Pero vasme deixar a leña aí. Home, méteme a leña na casa. Eso che cortei, agora é cousa túa. Pois xa arrimei a carretilla. O sea, tú corta la deixas máis. O cirujano, cando... O cirujano, espérate, no, xa chiquitei a vesícula, ahora cosa usted. No, no, hombre. No. Vale. Acabemos dunha vez, a ver si vamos para casa. Dale, que eu non me podo agachar. Aí. Normal. Suso. Que? Non me fagas tanto ruido, pousa aí a modo. Aí. Aí está. Así está ben? Así. Vale, perfecto. Hola. Boas tardes. Hola, moi buenas. ¿Qué tal? Se vamos falar non podo aguantar con moito peso. Ahora. Si é de callejeros, xa lle conto eu. No, pois saluda a miña xente, pero non penso volver, porque estou feliz aquí, a verdad que non. Vin aquí por amor e quedei pola miña muller. Non son de callejeros. Viña buscando o avó. O avó. O avó. Os vellos. Os vellos. Os vellos están agora botando partida. Eu non iría a falar con eles. O último que lles falou botando a partida, enterrámoslo antes. Para eso son... Non, refírome ao avó, a árbore que levou o premio a mellor árbore de España. Deronlle un título a un árbore. Correcto. Xa ten máis títulos que o Celta. Entón non a viron? Non sei que intentamos apartarnos da leña, verdad, o máximo... Mira, que está falando dun carballo. Un carballo? Carballo, así... grandón. Sí, desde logo. Con follas así aí a lo loco. Sí, Verde. sí, carballo. E terá, eu que sei, 250 anos. Ese mesmo. Nin idea, non me soa de nada. Pois tiña que estar aquí. Tiña que estar, tamén tiña que estar o Barça na Champions, está na Intertot. ¿Sí o no? Chavales novos, vos pensades como ante todo igual, non distinguides ben. Tú non és capaz de distinguir un carballo dun piñeiro. Perdón, pero distingo. Como é o carballo? O carballo é de folla caducifolia. Piñeiro? Presenta bamboleo. É correcto. É correcto. No, correcto. Conoce usted a flora e a fauna da TVG perfectamente. Bueno, entón seguro Eso que é unha televisión moi cambiante, sabe? Cambian de presentadores con moita frecuencia, entón non te das, na TVG non te das acostumbrado ás caras, porque vanchas cambiando con moita velocidade, verdad? Entón, perdón, seguro que non viron a árbore. Non é aquí. Pero non, pois no GPS poñía que era xusto aquí. Bueno, os GPS son orientativos, con máis señales de tráfico. Claro, na autopista, por exemplo, ponche 120, é unha orientación que che dan eles. Como, hostia, oriéntate que 120, bueno, máis menos. Podes ir a 150. Podes ir a 150. Non, ten que estar aquí. Ten que estar aquí. Vamos falar os compañeiros. Ah, bueno. Pepe. Sí. É a árbore que cortamos. Asumo eu. Vale, menos mal. Pois cortou, no, cabrón, este. Aí o te. Que non vena, quen vai cortar un árbore... Que vai cortar un árbore de 250 anos. Pero, Sí. se houbera dous anormales
Sí. Pepe. Dous. Pepe. Un deles con problemas de erección. Pepe. E cortaran a árbore, que pasaría? Pepe. A ver, unha chambonada así non a fan nin os tonechos. Bueno, pero poñamos que... Pero poñamos que sí. Poñamos que alguén a cortou. Pois nese caso caeríaselles o pelo. Mais. Suso. A ver, estamos falando dunha árbore que era un activo importante para a zona e ademais estaba nomeada a árbore máis bonita de Europa. Xa. Bueno, se fose tan importante, xa estarían aquí as autoridades todas. E eu non vexo autoridade ninguna. Non vexo ningún concejal de medio ambiente que non ten nada que facer. O sea, que imagínese. Pois creo que está chegando a alcaldesa. Eu, por si acaso, vou marchar porque... Onde está a árbore? Creo que me sentei na motosserra. Tamén vai ali o árbore, alcaldesa, Leva árbore aquí 250 anos, ninguén se acordou da árbore, e agora acordanse todos hoxe da árbore. Vamos a ver, a árbore tiña que estar aquí. Xa, pero que o mellor, eu que sei. Igual foi a andar. Sí. Foi a andar, xa, lle telo colesterol alto e foi a andar, porque miña cuñada tamén vai a andar. Sí. Un carallo que volve todos os días. Vamos a ver. ¿Dónde está a árbore? Tamén que vergonza de concello, alcaldesa. Por favor. Perder unha árbore. Por favor, home. Perder unha árbore. Home, por favor. Pero que clase de municipal está usted? Pero vamos a ver. Pero vamos a ver. Como pode no ayuntamiento perder unha árbore e José Luis non perder a virginidade en 30 anos que ten? Home, por favor. Por favor, decídeme que esta non é a árbore. No, non é. Era. Pero, como se vos ocurre? É que metíaseme na leira, Sí. metíaseme na leira unha pola e a mí dame igual que se meta na leira, pero é que as mazás caíanme na miña finca e o can pisou unha mazá escordadura de nocello. Un esguince. Un can chorizo. Vamos a ver. Era un carballo. Non unha mazanceira, era un carballo. Oh, como estaría o carballo para dar mazás, mama. Fatal, mal. Vamos a ver. Pódese saber canto entraba na súa leira? Entraba a noite ás 8:30, 9. Entrábamos ao carballo na finca e estas 10 non había días que botar dali fora. 8 centímetros, hombre. Vamos a ver, por 8 centímetros cortaron a árbore máis bonita do país? A ver, alcaldesa, xa estamos toleando un pouco, usted. É o carballo, non é que cortáramos todos para poñer colitos, Vamos a ver. Polo carballo, Sí. íanos dar Europa unha subvención de 4 millóns de euros. Suso, Merda. queimache 4 millóns de euros nunha tarde como a Paquirrín. Madre mía.
ser o motor de turismo de Traspazos. Tiñamos contratados non sei cantos autobuses dende Madrid de excursión que iban vir aquí a Traspazos que non temos nin peirao, donde iban a aparcar os madrileños. Non será tanto tampouco, alcaldesa, non será tanto. En 10 minutos vai a vir o rei a declaralo Patrimonio da Humanidade. O rei. O rei. Pero o rei, que rei? Paso holiday. A ver. Se poña nerviosa, alcaldesa. O rei, que rei? O rei. O bo. O de Francia. Mira, por favor, acabade, deixademos de parvadas e arranxádeme isto dunha vez, Teño unha idea. Espera, canto tempo temos? O rei chega en 10 minutos. Por pouco. Se tuviéramos 250 anos, plantábamos un, bomba, e aí estábamos. Por pouco. Teño unha idea. Cando veño o rei, trae de onda a min, vale? Sí. Veña, va. Onde vas? Bom, teño unha idea, alcaldesa. Eu non sei se non quererá chover. Pero que está pasando? Atopámonos aquí en Galicia directo. Estamos co carballo máis bonito do mundo, ou co que queda del. Oiches, reporteirucho. Agora, cando chegue o rei, todo Dios calao. Desculpe, pero o meu deber como xornalista é contar a verdade. Moi ben, e se che dou 1000 euros? Calo a boca e aquí non pasou nada. Moi ben. Ese é un xornalista de raza, Menos mal que isto é un sketch e non é a vida real, porque isto na vida real non pasa, non? Aquí. Perdón. Pepe. Aquí. É o rei, Pepe. Moi boas tardes. Na cociña meto este color, na cociña. Moi boas tardes, majestade. Acompáñenme a ver a árbore. Que tal? Tranquila, que Suso ten un plan. Tranquila, que Suso dixo que tiña un plan. Ben, majestade, cando vostede queira, pode destapar a árbore. É de tronco gordo. Pero isto que é? Según Carballo. Un carballo? Paco, bueno, porque ventou moito onte, Onte fixo moito temporal igual, entende? Abaneouno, Abaneouno bien. Carallo, é que non se veñan os pajaros a mí.